Ola, que tal, como están? Benvidos unha semana máis a Estelae. Hoxe senta connosco para responder a todas as nosas preguntas a conselleira do Medio Rural e Mar, Rosa Quintana. Conselleira, moitísimas grazas por aceptar o noso convite e benvida unha vez máis a Correo Televisión. Moitísimas gracias a vos por manter sempre esa preocupación por sectores primarios. Bueno, pois imos xa cas nosas preguntas. Empezamos co sector pesqueiro. Nunha entrevista que lle fixeron ao pouco de chegar vostede á Xunta de Galicia, dicía que lle gustaría conseguir que Galicia estivera a cabeza do mundo da pesca, non? Vai ser imposible se nos seguen a por tantos atrancos, non? Bueno, eu creo que ningún reto é imposible. Creo que o máis importante é ter soños de grandeza e loitar para conseguilos. E eu creo que nestes últimos anos temos dado uns pasos moi importantes hacia adiante. Eu creo que é a primeira vez na historia dende que España entrou na Unión Europea que a propia Comisión propón un aumento da cuota da merluza no Gran Sol dentro do ano natural. Creo que se levan dado moitos pasos. Esta semana asistíamos á presentación de un congreso organizado por unha fundación que nace do propio sector pesqueiro cunha idea de integrar no seu seno ao sector, aos científicos, aos periodistas, á administración. Creo que son pasos moi importantes que ás veces os propios galegos non valoramos, pero creo que hoxe Galicia sí que está sendo un referente para todo o mundo da pesca. Galicia é a primeira potencia pesquera da Unión Europea, non nos cansamos de dicilo, decimos sempre que podemos, pero eu creo que a xente, o fío do que estábamos a falar, ten a sensación de que decidimos pouco en Bruxelas, non? Maio que vostede indicaba agora, non? Parece que somos moitas veces os grandes sacrificados. A vostede como conselleira non lle resulta un pouco frustrante? Bueno, a verdade é que é frustrante, pero temos que entender que estamos na Unión Europea, unha unión de xa 28, unha unión onde cada país decide, cada un intenta facelo dentro das súas posibilidades, non? Pero eu que sí teño que decir é que todas as posturas que dende Galicia se manteñen e se defenden son aceptadas por o Goberno de España e son defendidas no seno dos 28. É importante o estar nun conxunto onde somos 28 a decidir, é importante que se oigan as voces dos 28. Quizás hai países que non teñen intereses pesqueiros e que, polo tanto, descoñecen o que é este mundo, o que é esta actividade, e a labor de todos nós está precisamente en facerlle chegar eses valores, non? En que vexan que, ademais de ser a Unión Europea unha unión de servicios, tamén pode ser unha unión donde se produzcan moitos e moi bons alimentos, e un deses alimentos está no mundo do mar e, polo tanto, nós dende Galicia vimos defendendo e eu creo que se nos escoita xa en Europa, porque de feito na reforma da política pesqueira común se teñen conseguido que aqueles principios que se defendían dende Galicia se introduzcan. Nós queremos unha sostibilidade social, económica e medioambiental, e xa eses principios se ollen dentro da Unión Europea. Polo tanto, non hai que frustrarse. Eu creo que un traballo continuo como levamos a facer dende o ano 2009 está dando os seus frutos e bueno, eu creo que ainda nos queda moito camiño por recorrer, pero con moito optimismo tamén. Temos dous exemplos recentes de acordos que non nos gustaron moito en Galicia, o acordo pesquero con Mauritania, que supón pois, a expulsión da frota cefalopodeira galega, e ese tratado de libre comercio con Tailandia, que ao final pois, supón competencia desleal para o sector conserveiro galego, non? Mais alá de expresar o seu malestar, falando destes dous acordos concretos, que máis pode facer Galicia? Porque están as cousas xa decididas, non? Por dicirlo así. Sí, bueno, neste caso están as cousas decididas, pero mire, dende Galicia se fixo moito. Non se conseguiron todos os resultados que se buscaban, pero sí que se melloraron determinadas cuestións. Nestas dúas cuestións. Sí, me explico. No caso de Mauritania, Galicia se mantuvo en contra dese acordo que se firmou entre a Unión Europea e Mauritania. Durante todo un ano, prácticamente, ningún buque pesqueiro da Unión Europea poido facer uso dese acordo pesqueiro que nos costou 70 millóns de euros a todos os cidadáns da Unión Europea, e dende Galicia se plantexaba a necesidade de acreditar que realmente o estado dos recursos neses caladoiros non era tal e como defendía a Comisión Europea. Se conseguiu celebrar a Comisión Mixta entre a Unión Europea e Marruecos, se levou un estudio científico feito por o Instituto Español de Oceanografía onde se acreditaron os resultados do seguimento do cefalópodo e se conseguiron millorar
as condicións de acceso da flota europea ás augas de Mauritania. É ben certo que non se conseguiu introducir a flota cefalopodeira, pero eu teño que decir que Galicia non só defendía a flota cefalopodeira, que tamén, senón a toda a flota que podía facer uso do acceso a estes caladoiros. Non se conseguiu que entraran os cefalopodeiros, pero sí que se conseguiu que nestes momentos 9 buques que teñen porto base en Galicia estén faenando en Mauritania. Por lo tanto, ás veces é un traballo difícil, non vou a negalo, pero temos que seguir nesa liña. Eu creo que Galicia ven defendendo dende sempre a necesidade de xestionar os recursos con uns bons fundamentos científicos e iso cada día se está impoñendo máis na Unión Europea. Entón, bueno, con Tailandia, nós o que vimos demandando dende fai moito tempo é a necesidade de xugar todos cas mesmas reglas de xogo. Os criterios moi estrictos que se nos aplican a todos os países membros da Unión Europea se lle deben de aplicar tamén a todos aqueles países que comercializan connosco. Por lo tanto, Galicia sempre defenderá o maior rigor no cumprimento dos regulamentos técnicos sanitarios, pero tamén o exixirá aos países que entren a comercializar os seus produtos dentro da Unión Europea. E nesa línea vamos a seguir. De feito, Galicia foi das primeiras en falar de cousas como os tamaños mínimos, as vedas, non? E cousas que, en un momento no que non se falaba diso, non? Aquí xa se facían esas cousas. Sí, claro, principios que agora se empezan a poñer de moda na Unión Europea, como as zonas de reserva pesqueira, bueno, pois eso xa o levamos facendo aquí en Galicia desde os anos 90. Eu recordo cando no ano 90 fixemos o primeiro decreto de artes e aparellos de pesca e se regulaba a actividade dos diferentes artes, xa se dividían as rías en diferentes anexos e se deixaban unhas zonas onde nunca se podía traballar, outras zonas onde en determinadas épocas do ano podrían entrar algúns aparellos. É dicir, sempre defendemos que necesitamos seguir vivindo da extracción destes recursos e, polo tanto, tiñamos que cuidalos. Así é que, unha vez máis, Galicia volveu a ser exemplo para a Unión Europea. E non lle dan ganas ás veces de pedir a declaración de persoa non grata para a Comisaria Europea de Pesca, María Damanaki, así como se fixo no seu momento co Comisario Almunia, cando foi a historia da devolución do tax list do naval? Mire, eu creo que xa levo conocido uns cuantos comisarios de pesca e a verdade é que sempre decimos que nunca tuvemos moita suerte cos comisarios que nos tocaban, non? Pero tamén teño que decir que cando están chegando ao final do seu mandato empezan a entender o que é a pesca. Eso quizás é un problema que tuvemos de que nunca unha persona que viñera dun país onde a actividade pesqueira fora moi importante fora o que se fixera a cargo desa comisión. Pero eu entendo que hai dúas formas de dirixirse hacia a Unión Europea. Pelexarnos contra a Unión Europea como se fora un frontón, neste caso a comisaria, ou intentar irlle enseñando a comisaria quenes somos, como traballamos, para que vaya entendendo que esta actividade. Esa é a forma, claro. Dende logo, esa é a miña forma de traballar e iso é o que levo intentado dende que cheguei no ano 2009 a facerme cargo da Consellería. E conseguimos moitas cousas importantes. Mire, eu llevo a decir, por recordar simplemente o mal que o pasamos cando a Comisión adoptou a decisión de reducir un 93% o TAC que tiñamos para unha especie tan importante para determinadas zonas de Galicia como o lirio. Nesa situación, pois nos desesperamos, pero quedaban dous camiños, ou desesperarte, chorar e abandonar a actividade, ou rearmarte, organizar o teu sector, buscar os millores científicos que tiñamos, buscar os millores argumentos e ir a defendelos ante a Unión Europea. E iso foi o camiño que adoptamos dende Galicia. E buscamos un traballo que se fixo en moi breve espacio de tempo, pero que podemos acreditar o impacto social e económico que tiña esta decisión da Unión Europea para a Galicia. Fomos quen de acreditar o bo estado do recurso pese aos datos que tiña a Comisión Europea e a partir daquel momento, que ao ano seguinte xa nos incrementaron o TAC un 600%, a partir daquel momento a Comisión xa empezou a falar do impacto social e económico da pesca, dato que hasta ese momento nunca se lle plantexara a Comisión. Por lo tanto, eu, que queredes que vos diga, non me gusta traballar utilizando a Comisión como un frontón, senón demostrando o quen somos e como facemos as cousas en Galicia. E creo que dá froitos.
Antes falaba vostede, de feito, da reforma da política pesqueira común e é certo que Galicia conseguiu flexibilizar o texto inicial, non? Que aspectos concretos se lograron mellorar que nos beneficien? Pois mire, o primeiro era que xa era un principio inalterable para a comisaria acadar o rendimento máximo sostible de todos os recursos no ano 2015. Isto, bueno, pois supoñía dar o traste con toda a actividade pesqueira, porque, primeiro, nos dudábamos dos bons datos científicos que decía a comisión que tiña, por lo tanto, nos alegábamos que existía moito descoñecemento da situación dos diferentes sectores. Logo, hai que ver nas especies, bueno, nos bancos multiespecíficos onde traballa a nosa flota, como se iba a cadar ese rendemento, e nos defendendo sempre o aspecto medioambiental, o que propoñíamos era acadar o rendimento máximo sostible, si era posible no 2015, pero si isto non era posible, flexibilizalo e alargalo hasta o 2020 ou cando fora posible. E isto se conseguiu. Fíxese vostede que o ano pasado a Comisión decía que o stock da merluza había que reducir o esforzo da merluza do Gran Sol porque estaba sobreexplotada e, sin embargo, os científicos xa propoñen para o ano que ven unhos incrementos de máis do 60%. É dicir, non dispoñíamos dos suficientes datos, neste momento xa se acadou prácticamente o rendimento máximo sostible e iso iba na liña na que nos defendíamos dende Galicia. Tamén se conseguiu aspectos tales como o de regionalizar máis, que as regións que estamos máis cerca dos sectores pudéramos ter maior influencia, se deu moito máis papel ás organizacións regionales da pesca, donde o propio sector detecte os seus problemas e salgan as gobernanzas de abaixo hacia arriba, que eu creo que é como mellor funcionan. Aínda nos quedan retos por conseguir, como é unha definición máis clara do que se entende por pesca costeira artesanal, aínda que se diferenciaron as medidas que se lle poden adoptar ás flotas de pesca costeira artesanal e as de altura e gran altura, o que sí está claro é que nós aínda non estamos do todo contentos con como queda definida a flota pesqueira costeira artesanal. Pero, bueno, en xeral, para os principios dos que partíamos no ano 2009, cando a Unión Europea fai a súa primeira proposta aos que se acadaron ao final, creo que as posturas de Galicia están ben recollidas. Sobre todo, conseguimos introducir un valor que para min é fundamental, manter o triple equilibrio entre o social, o económico e o medioambiental. Son tres principios que teñen que ir íntimamente relacionados e iso se conseguiu. E hai un aspecto que non se conseguiu modificar, que é o que se chama principio de estabilidade relativa, que a xente que nos estará vendo pois non terá nin idea do que significa, non? Explíquenos, conselleira, que supón iso para a nosa frota. Eso é un mal principio, eso é máis ben un criterio que se nos asignou a España cando no ano 82 entramos na Unión Europea e se dixo que en determinadas zonas de pesca España só podría participar dun 7% do total de TAC que houbera para esa zona. Nos vimos demandando que este principio é un mal principio, que perxudica fundamentalmente a países que teñen moita flota. Se dá a circunstancia de que países que prácticamente non teñen flota pesqueira teñen moitas máis posibilidades de pesca que o que pode ter España, e, polo tanto, Galicia sempre defendeu que este principio había que eliminalo na nova reforma da política pesqueira común. Non se máis xente, entendo, non? Bueno, eu creo que a rexión que máis belixerante con este tema é Galicia. Nós temos un argumento xurídico donde defendemos que a política pesqueira común non debe de ser unha excepción a todas as políticas comunitarias. É dicir, se Citroën, BMW, Mercedes pode libremente instalar as súas fábricas en cualquier país da Unión Europea e producir os vehículos que lle parezca oportuno producir, entendemos que tamén na pesca ten que existir ese libre comercio e que poida haber unha transferencia de cuotas entre armadores de diferentes países. Creo que isto podría eliminar o principio de estabilidade relativa e, de alguna maneira, na nova política pesqueira común, cando se permite os intercambios de cuota, se está abrindo esa posibilidade de suprimir o principio de estabilidade relativa. De todos os xeitos, o que entendemos que se isto é un principio voluntario para que todo aquel armador que queira poida adquirir esas cuotas, o que non debe de quedar limitado a cada país como está neste momento, senón que poida existir esa compra de cuotas entre todos os países, como ocurre
en todas as políticas comuns. Nos, o que vimos lóxico, non? Claro, o que vimos defendendo é que a política pesqueira, así se chama, política pesqueira común, deben de aplicárselle todos os principios de todas as políticas comuns da Unión Europea. En canto a novos caladoiros, cales son, No, cales parecen interesantes para Galicia? Para Galicia todos, o sea, é moi difícil encontrar un mar, un océano donde non haya algún armador gallego con intereses, non? Nos o que vimos defendendo e ese aspecto sí que entendemos que non quedou ben recollido no novo regulamento da política pesqueira común, que é a dimensión exterior da pesca. Galicia sempre defendeu a necesidade de que existan acordos pesqueiros, pero tamén entendemos que son acordos comerciais, onde a Unión Europea pon unha parte de cartos, o sector privado pon tamén unhos cartos para obter evidentemente unhos beneficios. Non debe de ser entendido un acordo pesqueiro como un acordo con un país terceiro para a cooperación ou desenvolvemento dese país terceiro. Para eso existen outros organismos dentro da Unión Europea que traballan no desenvolvemento deses países terceiros. E, polo tanto, nós o que lle pedimos á Unión Europea é que cando se sente a negociar un acordo pesqueiro con outro país, debe de ter claro que é un acordo comercial e intentar conseguir os millores resultados, evidentemente, para as dúas partes. Nós non queremos contribuir a que un país terceiro non se desenvolva, todo o contrario, e de feito eu creo que os exemplos máis grandes do que é a cooperación os ten dado precisamente o sector pesqueiro galego, que antes de que existiran os acordos da Unión Europea xa estaban eles establecendo acordos con terceiros países, como por exemplo o caso de Namibia, non? Donde as empresas españolas, sobre todo galegas, se teñen instalado, forman parte tanto dos buques de pesca como das industrias de transformación, os propios nacionais do país, e hai un perfecto entendemento entre os gobernos de Namibia e os armadores galegos que teñen intereses ali. Temos que avanzar porque o tempo vai correndo e hai moitas cuestións das que temos que falar. Falando das toxinas, como van eses episodios, os controis, un mensaxe de tranquilidade, como está a cousa? Sí, por suposto, eu teño que decir que os últimos resultados parece que son moi optimistas. Antronte comentaba a directora do Intedmar que xa nos resultados preliminares do reconto de células fitoplanctónicas se tiña detectado un fuerte descenso destas células na auga e eses resultados, digamos, de pouca abundancia xa de células que producen as toxinas na auga leva aparellado que onte tuveramos xa os primeiros resultados negativos na maioría dos polígonos da Ría de Arousa. Polo tanto, eu creo que en breve esta toxina ten que ir evolucionando ben hacia os intereses do sector produtor. Os bancos marisqueiros prácticamente están todos abertos, ca excepción da volandeira, e eu creo que son optimista. E tranquilidade para os consumidores, digo, porque o produto que mercan nos sitios onde deben mercalos ten todos os controis, ten todas as garantías, imagino, non? Por suposto, mire, ás veces os galegos, non sei se nos doi sentirnos orgullosos do que temos, non? Temos un centro de control de calidade do medio mariño que ten un recoñecemento internacional. 4 técnicas do propio instituto son chamadas con moitísima frecuencia por a FVO, que é unha organización da Unión Europea que fai os controles tanto a todos os países da Unión Europea como os países terceiros que queren ter acordos comerciales con Europa para que vayan as nosas técnicas a facerlle as inspeccións a eses países. A próxima semana, precisamente, a directora do Intedmar vai nunha misión de inspección a China. Somos vos niso, entón? Somos os millores, non é que seamos vos, somos os mellores, e así nos lo reconocen en todo o mundo. Ademais, o sector xa ten un grado de madurez moi importante. Eu sempre digo que non vou a negar, e eu son a primeira interesada en que cada vez sexan menos, sempre hai en cualquier sector de actividade algún que quere infringir as normas, pero iso é habitual en todos os sectores de actividade. Pero a inmensa maioría do sector pesqueiro e acuicultor de Galicia é un sector moi maduro, moi profesional. Hai un montón de autocontroles que eles saben que por o regulamento comunitario teñen que facer e os fan, e hai unha perfecta coordinación entre todos os que participan na cadena de produción hasta chegar ao consumidor, e nós, de verdade, con este episodio tóxico, que a primeira vez
na historia que acontece cunha rapidez e unha virulencia, donde aparecen non unha, dúas células causantes de toxicidade, donde o habitual é que dende que se afecta o mexillón hasta que chega a toxina aos bancos marisqueiros pasen como mínimo unha ou dúas semanas, neste caso foi dun día para outro e ao mesmo tempo no mexillón e nos moluscos. E aínda así fomos quen de acreditar que non houbo unha soa alerta en ningún hospital, non chegou un só produto ao consumidor, todos se pararon antes da cadena de comercialización ao consumidor, polo tanto eu creo que de vez en cuando é bo que os galegos levantemos a autoestima e valoremos tamén o ben que estamos facendo as cousas. Bueno, falemos agora dos incendios. Imagino que estará aliviada ca chegada do outono, digo pola preocupación que ten que supor para vostede a temporada de lumes, non? Mire, para unha conselleira que leva tanto o mundo do agro como o mundo do mar, cualquier condición climatolóxica é preocupante, digámoslo desa maneira. As choivas, eu non digo que sean as choivas as que apagan os incendios, nin digo que os incendios se produzan porque haya sol ou nordés. Digo, os incendios se producen porque hai algún malintencionado que quere facer daño e se acerca ao monte con ese ánimo de facer daño e realmente eu que creo é que aínda temos como ciudadanos moito que facer. Dende a administración, dende logo tamén, non son das que me boto para atrás, creo que temos que reflexionar, mellorar as campañas de concienciar a todos os cidadáns para que aprendamos a valorar o noso monte. Moitas veces se utilizan algunhas demagoxias como de a prevención faise durante o inverno. Bueno, eu creo que os galegos, por moito que algún demagogo quera dicir isto, se conoce a nosa terra sabe que hai cousas que son imposibles. Que a climatoloxía que temos en Galicia, por moita prevención que fagamos durante o inverno, ao chegar a primavera, a explosión da natureza é tan forte que o ano pasado o pudemos comprobar. Eu vivo nun concello onde se fai moita prevención, no mes de xullo se tiñan desbrozados todas as beirarrúas e no mes de agosto houve que volver a desbrozar porque a vegetación tiña volto a crecer. Polo tanto, valorizar o noso monte sí, traballar todos en sacar a maior riqueza posible do noso monte sí, pero tamén creo que necesitamos cambiar unha certa cultura do lume que hai en todas as poblacións celtas e mentalizarnos de que encender unha cerilla, un pitillo, cualquier outro artefacto que se suele encontrar onde se producen os incendios é acabar con o noso patrimonio e iso debe ser perseguido por toda a sociedade. E aí creo que aínda temos moito que avanzar. Bueno, algo xa ten dito respecto desta pregunta, pero que lle parece, que pensa cando escoita a oposición ou a colectivos sociais dicindo que a Xunta esquece os montes e que gasta en extinción e non en prevención? Mire, nós gastamos en prevención e en extinción. A min xa me gustaría ser a primeira que pudera decir que non hai que gastar cartos en extinción. Creo que é unha labor que é de todos. Mire, o 98% da propiedade de montes en Galicia é privada. A lei obliga aos propietarios deses montes a manter os seus montes limpios e produtivos. Claro, non podemos pensar que co minifundismo que existe en Galicia a xente teña capacidade para poñer a producir eses montes. Polo tanto, dende a administración o que estamos a traballar nestes momentos é nunha lei de mellora da estrutura agraria de Galicia para ser quen de animar a xente a que agrupe as súas propiedades e nos habilitamos líneas de axudas, de subvencións para que poidan poñer a producir os seus montes. Claro, a demagoxia política entendemos todos e todos estuvemos nun momento determinado na oposición, pero eu creo que é hora de determinados asuntos que son de interese para o país, deberíamos de traballar todos nese conxunto, animar a todos os propietarios dos montes que, se non nos queren poñer eles en explotación, os poidan alquilar, porque hai moita xente nova que pode ter un futuro, eu creo que moi halagüeño traballando neste sector primario, e se non queren alquilar os elos, incorporalos ao Banco de Terras que xestiona
a Xunta de Galicia, donde se lle garantiza a propiedade do seu monte e tamén obter un rendimento porque alguén tamén este obtendo beneficios del. Eu creo que con esas líneas conseguiremos obter beneficios para todos, para os propietarios dos montes, para eses xóvenes que poden atopar un posto de traballo moi bo no noso monte e tamén para toda a ciudadanía, porque estaremos non só preservando o patrimonio natural que temos hoxe, sino incrementando. Este ano houbo un elevado número de detencións de persoas presuntamente relacionadas cos lumes, pero como dicía o presidente da Xunta hai uns días, agora fiscais e xuíces teñen que facer o seu traballo, claro, porque esta é a segunda parte, non? E ás veces aí, de momento, pois tamén non se ven os resultados que se agardan, non? Bueno, mire, nesta línea... Para que paguen os que fixeron o dano, vamos. Nesta línea eu teño que decir que dende Galicia, tamén neste campo fomos pioneiros e presentamos unha proposta ao Goberno de España para modificar o Código Penal e endurecer as penas dos incendiarios. Os incendiarios... Sí, se aceptou. Os incendiarios teñen que saber unha cousa, que o proceso de investigación non remata cando remata o incendio ou cando remata a tempada de incendio. Os propios axentes forestais que temos especializados en investigación, os propios corpos e forzas de seguridade do Estado que traballan connosco na extinción e tamén na prevención, traballan durante todo un ano. Este é un traballo continuo, se está perseguindo a eses delincuentes e se intenta poñelos a disposición da xusticia o máis rápido posible. Ahora ben, neste ano eu creo recordar que foron 171 persoas as que se detuveron, as que se puxeron a disposición de xusticia e eu espero que agora, como decía o presidente da Xunta, por suposto, os fiscais e os xuíces actúen e poñan onde teñen que poñer a esta xente, porque, xa digo, non é só o dano que fan destruindo un patrimonio natural, sino que este ano en Galicia se buscou facer moito daño por eses incendios que se puxeron moi preto dos núcleos de población e que puderon traer moitas desgracias, non só destrozando viviendas, sino incluso as vidas das persoas. Xa non só das persoas que traballan intentando extinguir os incendios, sino das que viven nesas casas. Polo tanto, eu creo que este ano, con 24 incendios de nivel 1, debe de facernos reflexionar a todos, xuíces, fiscais, forzos e corpos de seguridade do Estado e a todas as administracións e a toda a ciudadanía do gran dano que fan estas persoas, non? Conselleira, temos moitos temas e pouco tempo. O sector igual lácteo. Estendo moito. Non, tenemos que darlle máis tempo ao programa. Sector lácteo, estamos moito mellor que en xullo do ano pasado, incrementouse o prezo do litro de leite en 6 céntimos e medio, que é moito. Dase vostede por satisfeita ou se pode facer algo máis aínda? A min é moi difícil que me encontredes algunha vez satisfeita do traballo feito. Digo, pero estaba a cousa moi mal. Estaba a cousa moi mal. Mellorou notablemente, eso hai que recoñecelo, non? Pero... Sí, bueno, o incremento do precio foi, creo recordar, sobre un 25% dende o ano pasado a este ano. A verdade é que se incrementou o precio, este último mes tamén se incrementou a produción que temos e eu creo que nese sentido vamos na boa dirección. Satisfeita non. Aínda nos queda moito que facer, temos moitas cousas que cambiar. Eu decía o ano pasado, primeiro, as administracións temos que darvos ao sector as ferramentas xurídicas para que teñades unha boa posición no mercado. As ferramentas xurídicas están, se aprobou a Lei da Calidade Alimentaria que entrará en vigor o 3 ou 4 de xaneiro do 2014, temos desenvolto totalmente o paquete lácteo que se propuña dende a Unión Europea, pero ahora nos queda aquí en Galicia moito traballo que facer. Conseguir incrementar a base territorial das nosas explotacións. Volvemos a esa lei da mellora da estrutura agraria para que as explotacións non sexan tan dependentes de produtos, de piensos que veñen do exterior, que están suxeitos a unha bolsa que sube e que baixa e que afecta moito nos costes de produción, polo tanto temos que ser capaces de producir co menor coste posible de explotación para obter o maior beneficio posible. Ese traballo aínda nos queda por facer, o estamos intentando. Neste ano eu non resaltaría tanto o incremento do precio do leite, senón un dato que a min me preocupaba moito tamén era ver
que o rendemento que o gandeiro está obtendo por o seu traballo tamén incrementou. E neste caso eu teño que dicir que ese é o dato que máis me alegra, saber que, de acordo ás últimas cifras que temos nós, evidentemente son estadísticas, son cifras medias, con isto non quero dicir que todos os gandeiros estén obtendo os mesmos beneficios, pero hai un incremento de respecto aos costes de explotación co que obteñen dun 29%. Creo que estamos no bo camiño, pero non nos podemos dormir, hai moito traballo que facer e, dende logo, a Administración está aí para axudarlle ao sector a seguir dando estes pasos que creo que son importantes. E o leite segue a ser produto reclamo nas grandes superficies comerciais? Mire, eu creo que hai produtos donde cualquier persona que vai a un supermercado vai a buscar como precios de referencia. Sempre os ovos, o polo, o leite. Entón, será produto reclamo? A mí non me preocupa tanto que sexa produto reclamo como que realmente o precio que se lle este pagando ao produtor sexa o xusto para que el poida seguir mantendo a súa explotación aberta. Eu creo que o que non se pode é infravalorar un produto bo que temos. Sei que temos a mellor leite, somos a comunidade que produce preto do 40% da leite que se consume en España, que aquí en Galicia só consumimos o 8%, e iso nos debe de abrir os ollos tamén para darlle un maior valor engadido ao noso produto e non quedarnos solo en vender leite líquido, buscar, como fan outros países, tanto da Unión Europea como da fora, eses produtos que lle darán maior valor e que, polo tanto, o produtor tamén obterá maiores beneficios. Sector vitivinícola, como está? Pois eu creo que está con un bo estado de saúde, é un sector que leva avanzado moito. Vende fora? Pois o incremento da internacionalización do noso sector vitivinícola foi nos últimos anos dun 30%. Creo que estamos en máis de 50 países de todo o mundo e iso é un bo dato. Tampouco nos podemos dormir aí, aínda nos queda moito viño que vender. Hoxe está a Secretaría Xeral de Turismo en Xapón tamén para, digamos, buscar novos lazos co camiño que trae a Santiago, e nos pretendemos que esa xente que ven a Santiago tamén se leve na súa mochila e no seu paladar os sabores dos produtos da nosa terra e do noso mar. Polo tanto, eu creo que temos produción suficiente para chegar a eses mercados de calidade suprema, porque todo o que se produce en Galicia ten unha calidade que todo o mundo recoñece. Conselleira, non queda tempo para máis, quédame cuestións polas que preguntarlle, deixámolas para outra entrevista, se lle parece? Pois cando vostedes queiran, moitas gracias. Pois para nós foi un placer, como sempre, tela por aquí. Moitísimas grazas. Moitas gracias. Grazas a todos por seguir unha semana máis o Estelai, non dá o tempo para máis, vémonos, xa saben, dentro de 7 días para conversar, como facemos cada semana, cun protagonista da actualidade.